barrio santiagués de Vista Alegre ten uns novos veciños. A Central Folque abre as súas portas. É un proxecto musical que toca varios paus. Comezamos polo ensino. O sábado vindeiro comeza o curso neste edificio. Son novos aquí, pero ofrecen un plan de estudo xa cribado por 7 anos de experiencia no Conservatorio Folque de Lalín. Apostamos por unha formación moi sólida de coñecimento de fundamentos musicais, de linguaxe musical, de armonía, e tamén que isto xa non o demandan tanto os alumnos clásicos, por decirlo de unha maneira, pero nós sí, que entendemos que é unha responsabilidade do centro, darlle unha formación tamén de tipo teórico, antropolóxico e histórico, non etnomusicolóxico de algunha maneira. Isto tradúcese en dous ciclos de 2 anos cada un. Ofertan nove materias impartidas por músicos profesionais que están entre os 30 e os 40 anos. As máis populares son gaita, percusión e canto. Considero que para min é un 50 un 50-50 porque a docencia a mí me mantén cos pés na terra <clears throat> sempre. Sempre dunha maneira vendo o que é a realidade do país que temos, por donde camiña a xente e por donde debes de camiñar ti, no? Ademais, dan clases de frauta e de requinta. A gran novidade deste ano é o violino, da man de Quim Fariña. A escola fai fincapé en recuperar un instrumento milenario, a zanfona, polo que hai un renovado interese. En situación similar está o acordeón diatónico, un instrumento que tivo unha gran vixencia no século XIX. Un bo músico debe ter ese punto de xenerosidade e de ofrecerlle aos demais un pouco o que a él lle costou moitísimo ou moitos anos a veces conseguir. Esta xeración de músicos autodidactas loitan agora por normalizar estes estudos, profesionalizar o sector e facer canteira. E temos a Central Folque en Pontevedra, que sería a aula folk infantil, que é un pouco a nosa floreciña recén cortada, polo tanto hai que cuidala, e é adicada para nenos, para a experimentación, a improvisación musical desde as formas populares galegas, non? Para pechar o círculo, a Central produce eventos musicais paralelos. Polo de agora anunciámosvos o concerto de apertura de curso en Compostela o vindeiro xoves.